Ola, boas. Son Carlos Méixome e quixera presentarvos o meu último libro, Catas na memoria, a persecución franquista no Val de Miñor. Durante moitos anos fun arrastrado, por decirlo de algún xeito, ou turrado ou premido por veciños, por amigos, por persoas coñecidas de amigos, a actividade memorialística, a procura de datos, de información, de localización dos víctimas destas persoas, das víctimas do franquismo. Ese momento álxido foi cando realizamos as exhumacións de San Xián e máis de Bayona, e daquela ficaron sobre nas carpetas papéis, notas, apuntes que agora, co paso do tempo e con unha certa tranquilidade, fun reelaborando e deron lugar a estas 5 catas, a estas 5 prospeccións, a estas 5 investigacións, que sendo particulares creo que permiten ter unha visión global da intensa persecución franquista nos primeiros anos do franquismo nos 3 concellos miñorás, en Bayona, en Nigrán e en Gondomar. Agradecerlle a Edición Rayo Vento o seu esforzo editorial e agardar que aquelas persoas que vos acheguedes a este libro topedes nela información de utilidade que vos sexa do vosso agrado, e recordar sempre que o obxectivo deste libro é cumplir con aquela consigna de Walter Benjamin de que é tarefa máis ardua honrar a memoria dos seres anónimos que a das persoas soadas. Moitas gracias pola vosa atención e agardo que o libro sexa do voso agrado.